Comezamos máis protagonistas, máis tempo de radio en directo 11:20 neste 22 de abril, día de feira en Arzúa. Bueno, é a primeira vez que nos visita. Ben, é certo que coincidimos en moitísimos actos de aquí para lá, algúns deles na estrada, porque sigue tirando pa estrada. Dixen, tes que vir á radio. A última foi na festa do viño da Ulla, se non lembro mal. E a verdade é que bueno, pois entre a Feira do Libro, que onde tamén coincidimos nun montón de actos, pero é a primeira vez que se achega ata este estudio. É o conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude na Xunta de Galicia, José López Campos. Benvido a Radio Líder Santiago, agora sí que sí, nos nosos estudios, humildes estudios na capital galega. Benvido. Moitísimas gracias. A verdade é que é certo que non coincidira nunca. Ademais, eu sou unha persoa que me gusta especialmente a radio. Tuve algún vínculo cando era novo tamén nunha radio pequena, que era Radio Estrada. Foi locutor? Foi un locutor deportivo, sí. Tiña esa parte, esa faceta de xogaba algo a baloncesto e facía tamén algúns pinitos na radio. Tiña un programa diario de deportes e a verdade é que me encontro moi cómodo. Gústame moito visitarvos e a verdade é que non é moi explicable, non, que todavía non teña estado aquí, co que coincidimos por aí. A verdade é que moitísimas veces ao longo do territorio galego. Bueno, empezamos por baloncesto e depois xa falamos do que temos que falar. Leima Obradoiro Lema. Vostede é seguidor de sempre que pode acude ás canchas, dous derbis que vivimos hai pouco, tamén o Ourense que está aí, o baloncesto que está gozando de boa saúde na terra, non? Sí, a ver, eu aí non son imparcial. O baloncesto levo na sangre. Tiven a sorte de poder compartir esa experiencia deportiva con moitas persoas, entre elas algunha moi querida aquí de Santiago. Moncho Fernández foi adestrador meu noso na estrada durante anos. Foi seguramente a persoa que máis nos influiu para evolucionar deportivamente e agora, pois, por suposto que sigo tendo moitísimo vínculo. Intento ir, é certo que no ámbito cultural temos moitísima actividade, pero cando teño un oco a ver calquer tipo de deporte que teña que ver co deporte galego, non? Tamén no fútbol sala se está facendo cosas maravillosas, no fútbol é habitual que tamén que poida ir a algún partido de fútbol, pero bueno, especialmente co baloncesto teño un vínculo moi especial cos equipos galegos, por suposto, están facendo unha temporada fantástica. Os tres equipos da segunda categoría son merecedores de estar aí no máis alto, non? Pois si, onte houve un traspé aí do obra, pero bueno, nada que non se poda resolver. 2 anos, conselleiro, hai poucos días o facía así con actividade en redes, soprando as dúas velas, cun mosaico do que dou tempo a facer. Antes de falar do que dou tempo a facer, como lembra ese momento de cambio de tránsito do día a día dun alcalde da Estrada? Coñece un pouco, entendo que a administración autonómica, pero agora vive dende dentro. É totalmente distinto ou non? Ser alcalde a ser conselleiro? Bueno, o cambio é grande, distinto. A verdade é que eu sempre comparo as alcaldías con esa primeira liña de traballo, de batalla, non? Ao final estás moi próximo á realidade dos veciños. Foron moitos anos. Eu, ademais tiven a sorte de ser concelleiro no goberno con alcalde que deixou de serlo no ano 2007, despois estiven 4 anos na oposición, onde aprendí moito, e despois pois iba no cuarto mandato, non iba cara a esos 16 anos de alcalde, o que suman un total de máis de 20 dedicado á política local, no que aprendín... Poucos máis ten. Sí, bueno, xa levamos anos en isto, eu xa viña tamén, a miña profesión é directivo de banca, o sea que xa viña tamén de unha profesión moi pegada ao servicio público, ao servicio ás persoas, non? En este caso, creo que as alcaldías teñen esa parte tan cercana, tan próxima, non? De resolver os problemas do día a día. A Xunta de Galicia xa é unha institución que abrangue moitísimo máis territorio, moitas máis competencias, podes ter unha visión moito máis global do que está acontecendo en toda Galicia, non? E despois, bueno, ter a fortuna de poder levar a área de cultura, lingua e xuventude, non? Donde, bueno, estás traballando coa materia máis importante que temos os galegos, que é o noso patrimonio cultural, non? É a nosa lingua, é a nosa historia. Creo que é un auténtico privilexio e dende logo, da man ou man a man con unha persoa que eu admiro
admiro especialmente. Sempre o fixen, e ademais a miña vida política vai moi pegada a del, que a de Alfonso Rueda, non? O presidente, que, bueno, pues, nos coñecemos desde fai máis de 20 anos, é unha persoa que para mí sempre foi unha referencia por a súa capacidade de traballo e por a súa intelixencia política, non? En este caso, pois, intentando seguir mellorando, que ao final é o obxectivo, traballando moito, intentando acertar na toma de decisións, que son moitas, e, sobre todo, bueno, estar ao servicio dunha Galicia que creo que está vivindo un momento no ámbito cultural extraordinario, non? Empezamos precisamente polo bo clima que se respira no ámbito cultural, asociado á nosa lingua galega. Nós temos aquí un proxecto onde colabora precisamente a Secretaría Xeral da Lingua, dependente da Consellería, o Fala que Fala, movémonos polos centros, falamos cos rapaces. Ben, é certo que nalgúns lugares hai o pulso entre castelán e galego, en distintos ámbitos segue gañando o castelán, pero o galego está moi presente, e a cultura se está aproveitando para que xente máis nova se vexa en grupos como Derrapans, como Novelouro, como Tanxugueiras, como Fillas de Casandre. Podería nomear e nomear e nomear. Outro día entrevistei aquí a 4 cativos de 11 anos, de Ames, que fan música, que gañaron un certame, que fan música en galego, porque os seus referentes o fan en galego e falan en galego no seu día a día. Estamos a vivir unha época que será recordada co paso do tempo como un movimento tan especial que cree unha escola, que cree unha tendencia nestes anos na cultura galega? Porque eu o vexo así, Sí, é unha verdade que se está vivindo un momento de eclosión cultural, non? De abaixo para arriba, ademais, movimentos sociais, xente moi nova, moi comprometida, non? Ca nosa lingua e ca nosa cultura, que ademais están facendo un traballo extraordinario, non? E son capaces, a veces falamos da problemática moitas veces dos novos entornos digitais, das redes sociais, teñen cousas complexas, difíciles de xestionar, pero teñen outras maravillosas, non? E que ao final estes grupos que xorden de colectivos que teñen unha sensibilidade moi especial, teñen unha canle maravillosa de poder conectar ca xente nova que a través desas redes, non? Isto está permitindo que moitos proxectos ao final estén triunfando en tempos relativamente cortos e, ademais, poñendo sempre como bandeira o uso da nosa lingua, non? Creo que é un exemplo fantástico do ben que se poden facer as cousas aproveitando os recursos que temos, as novas tecnoloxías, entendendo que, bueno, igual que a veces son un problema, unha complexa xestionalos, outras veces é un recurso fantástico para poder canalizar eu creo que o patrimonio máis grande que temos os galegos, que é o noso idioma, non? É certo que nunca deixa de estar en debate, isto é importante, porque todos lle temos un cariño especial. É certo, incluso algunha forza como que se quere apropiar dunha lingua que é de todos, sí. Pero sempre hai un debate que non sei se é absurdo, non sei como vive o conselleiro. A ver, eu creo que é necesario, é importante que teñamos a lingua moi presente, non? Dende logo, eu sempre digo, a ver, somos uns auténticos afortunados. Galicia ten un gran tesouro que xeración tras xeración pasando momentos moi difíciles, non? Eu, a veces, cando se fala da situación actual da lingua, bueno, quero decir que estamos relativamente na súa historia nun momento doce, nun momento de grandes oportunidades, non? Pero tamén é certo que hai, bueno, pues determinadas ideoloxías políticas que pretenden capitalizar en exceso o tema da lingua. E a lingua é un patrimonio cultural de todos. E ademais, así o demostran os datos que nos manexamos e que en Galicia, incluso aqueles que non falan habitualmente galego, teñen un amor especial pola nosa lingua. Se sinten moi orgullosos de que teñamos dúas linguas e unha lingua propia e que ademais estén en equilibrio, non? E que estén, desde logo, que se poidan usar con liberdade. Creo que ese é o obxectivo. E Galicia ten esa realidade. Galicia vive de forma intensa esa realidade, non? E, por tanto, vemos, como ti ben apuntabas, non? Entornos onde a mellor se impón un pouco máis o castelán, zonas onde seguramente se fala máis en galego, pero en todos o sentimento é común, non? E o sentimento é un sentimento de cariño, un sentimento favorable cara á lingua, non? Que, ao mellor, en outros entornos, en outros territorios, non se produce, porque, bueno, houbo unhas políticas de imposición ou unhas políticas que non foron excesivamente amables en cuestión de idioma e, ao final, isto, inevitablemente,
inevitablemente, como en todos os debates, xenera certo rechazo, non? E creo que aquí en Galicia temos ese entorno que é un entorno maravilloso para construir, non? Temos que construir en positivo, e a lingua é unha ferramenta, un elemento que nos ten que axudar a construir ese futuro en Galicia. E a lingua que cada vez é máis presente no audiovisual, cada vez consumimos máis series, máis películas, afortunadamente. Temos unha industria do audiovisual que, poidendo apostar pero aposta tamén polo galego dentro das propias tramas, co que eso significa series que despois se ven ao longo do mundo. Mira, aquí hai que ser xustos, non? Creo que se fixe un grandísimo traballo nos anos 80, nos anos 90 ao redor do que foi a Televisión de Galicia, non? Foi o gran creador de contidos en galego, e isto xerou en Galicia pois un coñecemento, un grupo de profesionais de moitísimo nivel que permiten que hoxe seguramente estemos disfrutando o mellor momento da historia do audiovisual en Galicia e posiblemente en todo o territorio español, non? Galicia, xa non só pola nosa capacidade de atraer series en Galicia, que é un recurso enorme, por propoñer un dato, non? A atracción de rodaxes, a Xunta de Galicia inviste en torno a 2,5 millóns de euros cada ano, e isto ten un retorno de máis de 20 millóns de euros de retorno directo no territorio, non? Xa non é un apoio á cultura, que tamén, sino tamén é un movimento, unha actividade económica, é unha industria, o sector audiovisual, igual que outros sectores culturais, ademais de ser patrimonio, é industria tamén, non? E despois o que ti ben apuntabas, non? Ese coñecemento, esa alta cualificación dos profesionais, da gran rede de profesionais que temos en Galicia, permite que se estén sacando adiante proxectos de un nivel extraordinario. Eu creo que ninguén se imaginaba fai uns anos que poderamos estar, xa non digo unha representación nos Oscars, porque isto xa era prácticamente imposible ou impensable, pero sí ocupando os premios máis importantes pues, en festivais tan destacados como pode ser o Festival de Cannes ou como poden ser, por exemplo, os premios Goya ou o Festival de San Sebastián, non? Ou creo que aí estamos sempre nun escenario maravilloso, extraordinario, nun nivel moi alto. E isto o que fai tamén é ten unha capacidade atractora importantísima, non? Porque están xurdindo moitísimos proxectos ao abeiro de todas estas iniciativas. No ámbito cultural, hai rede, hai nas 7 principais galegas un ámbito cultural, aquel privado, aquel que se asocia. Cal é o papel dun conselleiro para ramificar todos os concellos, para ramificar Galicia coa cultura? Auditorios, eventos, apoio económico a outros eventos. Que se fai? Boa pregunta, porque creo que a veces non se percibe ou non se visualiza todo que unha institución, unha administración, que ademais unha consellería como a de Cultura que é moi transversal, non? Porque aquí temos pues, ramificacións e nos chegamos a prácticamente todas as distintas consellerías que ten a Xunta de Galicia, non? Pero unha das primeiras cousas é entender o territorio, non? Eu creo que tiñamos que intentar pensar en descentralizar un pouco a actividade cultural. As cidades teñen moita potencia, teñen moito público, teñen moitas posibilidades de chegar a máis xente, pero non podemos entender a cultura como unha cuestión de nichos ou de territorios, non? Creo que Galicia ten que ter unha política cultural transversal, non? E para eso aprobamos no ano 2024, me sinto especialmente orgulloso, porque a veces sempre nos quedamos ca parte negativa. A mí me gusta, eu son optimista compulsivo, me gusta falar da parte positiva. Conseguimos sacar unha lei de cultura inclusiva e accesible sin ningún voto en contra no Parlamento galego, unha lei que nos permite planificar a xestión cultural independentemente xa non só das posibilidades individuais de cada persoa, das limitacións que poida ter a nivel físico-cognitivo, sino tamén independentemente do lugar de onde viva, non? E isto nos obliga a que dende a Xunta, por exemplo, pues, teñamos esa discriminación positiva cara a territorios que mellor teñen menos población, menos posibilidades de programación, pero que teñen os mesmos dereitos de acceder á cultura, non? E por eso, dende a Xunta e dende a Consellería o que pretendemos é coordinarnos cas grandes cidades, con esos grandes polos de creación cultural, pero tamén ca vista posta en que temos que chegar ao territorio, e se non somos capaces de chegar ao territorio, como estamos facendo, por exemplo, que está tendo un éxito maravilloso aquí en Santiago de Compostela, co Centro Dramático Galego, pois se non somos capaces de levar unha obra, como temos ahora mesmo, tivemos Hamlet, que foi un éxito absoluto, ou a serie Kloppen, que nos costa levala fora, pois traigamos o público aquí, non? E facemos ese percorrido polas vilas galegas, traemos o público aquí ao Salón Teatro,
e a verdade é que está tendo un A de resultado, un Glopen a éxito poden ver maravilloso. é de aplaudir durante minutos en pé, porque é extraordinario. Extraordinario, sí, sí. A xuventude, escoita o conselleiro a xuventude? Porque moitas veces somos adultos. E moitas veces pensamos que estamos a facer cousas polo ben da xuventude, pero a xuventude pode tirar por outro lado. É un conselleiro que lle gusta escoitar os mozos e mozas para despois revertir as políticas en beneficio deles? Sí, a ver, eu ese defecto é de fábrica, non? O defecto de estar escoitando, ou non defecto, ou pode ser a virtude de estar escoitando, ben digamos, de serie cando un é político, cando ven a política local, non? Inevitablemente ten esa necesidade de saber o que está pasando e intentar estar cerca de... Pillarlles o rollo, vamos. Sí, bueno, coloquialmente. e conectarte tamén ca súas redes, ca súa forma de conexión, claro. Estar donde eles están, non? E ao final, hoxe en día, isto non é estar físicamente moitas veces onde eles están, pois estar nos entornos onde eles se manexan, moitas veces pois nas súas plataformas, nos espazos onde eles están creando, non? E aí a verdade é que está funcionando moi ben entornos, bueno, para min posiblemente unha das actividades que mellor funciona son as que estamos facendo de apoio aos novos creadores, non? Estamos a través de por exemplo, na Cidade da Cultura, se están facendo actividades, eventos nos que, bueno, chamamos a atención da xente nova nas súas disciplinas, non? Pois, claro, cousas que a mellor a nos parecen difíciles de entender, como pode ser pois, os grafiteros ou a creación pois, da música urbana ou moitas cuestións, pero que hoxe hai que estar atento a todo o que está pasando aí, non? E a verdade é que Xuventude Crea, por exemplo, é unha experiencia maravillosa, non? Eu tive a oportunidade, coincidimos nos Premios da Cultura con Lucasito, por exemplo, un DJ que introducimos unha novidade que introducimos este ano, e, bueno, non se cansaba de darnos as gracias porque había sido, pues, fora a súa gran oportunidade de poder darse a coñecer, ou outras persoas no mundo da moda, no mundo, pues, de tamén da xollería, que tamén se están facendo cousas maravillosas, que tamén é cultura, non? E ao final, bueno, estar aí ao lado do talento, da creatividade da xente nova, e hai experiencias que nos permiten, en Xuventude Crea, son máis de 600 propostas cada ano que se presentan dentro das distintas disciplinas culturais que nos permiten estar a vanguarda, non? Escoitalos, reunirnos con eles e despois, bueno, que se vexan nun gran acto, non? Todo o que se está facendo en Galicia, e a verdade é que é sorprendente, non? A veces descoñecido, pero sorprendente a gran cantidad de cosas que se está facendo en a xuventude en Galicia. De forma transversal tamén protexer a xuventude, que vaya polo camiño correcto, que as redes sexan seguras, depende un pouco un traballo de todos, non? Sí, a ver, hai temas que nos preocupan, non? E que estamos traballando. A saúde mental é unha cuestión que ten que estar moi presente, non? E cando falamos de saúde mental falamos tamén dos retos ao que se enfrenta a xente nova, bueno, con esa maior exposición que existe nas redes sociais, ou incluso pues, en actividades diarias, non? A presión que poden ter no ámbito educativo, a presión que poden ter no ámbito tamén deportivo, e traballamos tamén moito estas cuestións. Necesitamos que teñamos unha xuventude sana físicamente, pero tamén forte mentalmente, non? Dende aí hai moitas iniciativas que están traballando tamén cos centros educativos, cos clubes deportivos. Os clubes deportivos son tamén unha fórmula de poder chegar a milleiros de nenos e nenas que están, bueno, pues traballando, competindo e que necesitan tamén, non? E que ser escoitados e que a través do deporte, que eu creo que é un complemento maravilloso, fantástico para a formación das persoas, pois podamos tamén chegar a eles, non? E poder sensibilizalos con estas cuestións que a veces cando un é novo pois non as percibe como problema, pero que a administración, pois eu creo que nós como Consellería debemos de estar velando por isto, non? É un tema que nos ocupa e que nos preocupa, non? Por exemplo, apuntabas, e creo que é importante o tema da saúde mental, a presión a que están sometidos tamén os nosos xóvenes con todas as ferramentas que, digo, teñen partes maravillosas, pero pois tamén teñen outras partes que nos teñen que estar obligados a estar en alerta, non? Imos a falar un momento tamén do que a parte máis cultural de patrimonio enriquecedor dos monumentos, deso que se visita, deso que se ve, que non deixa de ser arraigado a nosa cultura, e tamén poño en riba da mesa xa a Ribeira Sacra, que está aí un momento, esperemos que bonito para a Ribeira Sacra. Bueno, a ver, Galicia é moitas cousas, non? Todos estamos moi orgullosos do noso territorio, ademais
eu teño que decir que canto máis sale de Galicia e máis viaxa, máis se dá conta do inmenso valor cultural e patrimonial que temos en Galicia, non? Máis orgulloso se sinte un. Eu creo que eu coincido moito nesa frase que decía que hai determinadas cuestións como o nacionalismo, a ignorancia que se cura viaxando, non? E creo que é importante viaxar para darte conta moitas veces dende un poquinho desde a distancia todo o que somos capaces de ter en Galicia, e non só eso, non? Sino o que proxectamos os galegos cara ao exterior, non? O que a xente ve de nós, e a xente cando pensa en Galicia pensa en paisaxe natural, por suposto, pensa en gastronomía, pensa en cultura, pensa en patrimonio, non? Pensa en clima, pensa en cuestións moi favorables, moi positivas, non? En Galicia, esa Galicia calidade, que ao final se resume con estas dúas palabras tan sinxelas, o que representa unha Galicia, bueno, que está moi orgullosa, que temos un patrimonio natural e cultural extraordinario, e entre moitas outros sitios que evidentemente temos espallados polo territorio galego, un deles pois agora está un poquinho máis en boga que a Ribeira Sacra, non? A Ribeira Sacra é a condensación de todo isto que eu estou dicindo nun territorio. Sí, resumido. Ademais, cando falábamos de descentralizar as políticas nun territorio do interior de dúas provincias que son Lugo e Ourense, 26 concellos, un territorio moi amplio e que, bueno, está ante unha gran oportunidade. Eu me alegra moito escoitar estes días nos medios de comunicación a xente que, bueno, pues está no territorio que dice que xa só o traballo que se fixo de promoción da Ribeira Sacra supuxo un antes e un despois, non? Bueno, agora imos a intentar ir a polo sobresaínte, non? Que é a consecución desa marca Patrimonio Mundial da UNESCO que, bueno, pues se decidirá no mes de xullo en Corea do Sur, pero eu teño que decir que, ademais de todo isto que estou comentando, hai unha cousa de que me sinto tamén moi orgulloso, non? Que é a sensación, a imaxen que estamos dando de colaboración e traballo conxunto entre administracións de distintas cores políticas, non? Eu creo que isto tampouco nunca debemos de deixar de felicitarnos por isto, porque hai unha relación extraordinaria co Ministerio, hai unha relación fantástica co ministro, Ernest Urtasun, hai tamén unha relación moi boa co embaixador de España no UNESCO, que é Miquel Iceta, son formacións políticas distintas, somos formacións políticas distintas, pero temos un obxectivo común, non? Estamos traballando con lealdade, o trato e o retorno que estamos tendo fantástico, eu non podo decir máis que agradecer a todos os equipos que forman parte deste proxecto a súa implicación. E isto é política tamén, e isto a veces só nos quedamos ca parte negativa. Eu intento sempre... Que é bonito que o poña en riba da mesa. Eu me gusta poñelo en valor porque, bueno, a veces parece que só se fala do que se fai máis ruido ou do negativo, pero hai moitas cousas en positivo que se están facendo, nas que estamos traballando, e, oye, cando as cousas non funcionan, hai que decilo, pero cando as cousas funcionan ben e hai boa coordinación, pois eu creo que tamén hai que poñelo en valor. Vaya, todo o mundo máis tirando do mesmo lado da corda, que a veces sí que se pode. Douse unha volta vostede últimamente pola Praza do Obradoiro? Sí, claro que sí. Estivo botando unha ollada, está Raxoi no seu sitio, a Catedral no seu sitio. Están os elementos no seu sitio. Pero que pasa coas gárgolas do hostal? Que botou unha ollada ali? Pois mire, eu teño que decir que fixemos, ou se fixo por parte de Tour España, que é un organismo dependente do Ministerio de Industria e Turismo, unha obra necesaria, importantísima, que era a recuperación integral do parador, do hostal dos Reyes Católicos. Creo que era unha obra necesaria para Santiago, despois do esforzo que se fixo tamén por a reforma e rehabilitación da catedral, o que se está facendo tamén no Pazo de Raxoi, era unha actuación importante e necesaria. Aí hubo unha coordinación entre o Concello, o Ministerio e a Xunta de Galicia para poder acometer as obras, e había algúns detalles, algunhas cuestións concretas, bueno, que habría que, digamos, resolver na propia execución. Bueno, o tema das gárgolas era unha delas, non? No propio informe que emitía Patrimonio falábase da autorización da obra no seu conxunto, pero que habría que presentar un estudio de detalle minucioso para dar resposta a un problema que ten ese espacio, que é, bueno, pois que as zonas das gárgolas, os desaugue das gárgolas que bueno, pues que son capaces de sacar toda a auga que cae nas cubertas dese edificio, non estaban pensadas cando hubo unha reforma posterior que se fixeron unhas balconadas que evidentemente eso que fan é introducir moitísima auga dentro do edificio. Están provocando un dano estrutural importantísimo.
bueno, nesas distintas solucións se estableceu unha que evidentemente non convence. O Patrimonio xa trasladou a súa posición ao Ministerio. Eu, como creo que co diálogo se resolven moitísimas cousas, e vin algunhas declaracións que non me parecen tampouco moi axeitadas, porque ao final aquí parece que todo o mundo quere escurrir o bulto en relación a este tema, e isto non vai de escurrir o bulto, isto vai de asumir que hai unha obra que tiña que ser analizada de forma concreta a súa solución. Bueno, pois os executores quen executou a obra non o fixo, e, por tanto, agora o que se traslada é que a solución adoptada non está axeitada nin corresponde co que se espera, e hai que modificar e buscar unha solución alternativa. Ventaxas en todo este tema é que as actuacións que se cometeron non provocaron ningún dano irreversible, ao contrario, están perfectamente estudiada a solución, non hai ningún tipo de dano a ningún elemento estrutural, e agora calquer actuación totalmente revertible, e temos que intentar buscar de verdad unha solución que permite evitar un dano maior. É verdad que este é un dano estético, non nos gusta, pero o dano que está provocando a auga ao entrar e o estar impactando constantemente na fachada do propio hostal está provocando un dano moi importante que non nos podemos permitir. Pois queda dita esa explicación, estáse falando moito nestes días do tema das gárgolas do hostal dos Reis Católicos, aproveitando vostede o conselleiro de todos e cada un dos galegos e galegas, pero aproveitando que estamos en Santiago, aproveitando que esta radio pois ten esa cobertura especialmente en Santiago e toda unha ampla contorna. Santiago é a capital de Galicia. Santiago debería dar exemplo en todos estos aspectos de, bueno, en todos en xeral, pero nas áreas de cultura especialmente, xuventude, galego, pero especialmente na cultura. De un tempo a esta parte temos a percepción dunha perda cultural importante na capital galega, e outros moitos eidos. Santiago de Compostela ten unha responsabilidade mayúscula, sendo capital de Galega, en promover, facer, brilar esta cidade? Bueno, a ver, Santiago é a entrada de centos de milleiros de turistas e peregrinos que se achegan a Galicia, non? É a porta de entrada da maior parte dos turistas que ao final elevan unha imaxe do que é Galicia a través do que se está facendo aquí en Compostela. Eu, sinceramente, creo que non se está facendo nin aproveitando todas as capacidades que ten Santiago en moitos ámbitos, non? No ámbito turístico, seguramente, no ámbito da xestión dos servicios públicos. Eu vexo que cada vez se deterioran máis, e non é que o diga eu, é que non hai máis que andar por Compostela para escoitar o que din os comerciantes, o que di a xente que vive en Santiago e a xente que nos visita, non? Que Santiago non está ben xestionada, non? E despois creo que si ten, igual que cando se reclama ese estatuto de capitalidade e se pide que exista unha discriminación positiva cara a Compostela, eu creo que Santiago ten unha responsabilidade importantísima, non? No conxunto de Galicia. Xa digo, non só porque é a capital de Galicia, que o é, sino tamén porque é a porta de entrada do gran número moi importante das persoas que nos visitan, non? Estos días o vamos a notar con ese peche do aeroporto desde mañá mesmo. Vamos a ver o impacto que vai a ter. Bueno, ten que ser un peche necesario, son 30 días, espero que se cumplan os prazos, pero o vamos a percibir, non? Como todas esas persoas que se achegan a Galicia levan unha imaxe, e unha das primeiras imaxes, e un dos sitios que evidentemente hai que visitar sí ou sí é Compostela, e, por tanto, eu creo que debería de ter unha mellor xestión, un maior cuidado, unha mellor atención, e, desde logo, tamén, desde o punto de vista patrimonial e cultural, Santiago é un exemplo, non é... Desde logo, o primeiro que ten que poñerse ao frente, o primeiro que ten que dar exemplo para transmitir esa imaxe da Galicia que queremos transmitir. Pois seguramente que poderíamos seguir falando de moitísimos temas, porque son tres áreas ben fermosas para traballar, entendo, para xestionar. Outro día convidamos, deixamos así deberes en riba da mesa para seguir falando de distintos temas. Pois nesta primeira entrevista, aproveitando a visita do conselleiro, temas máis xerais, do tempo penso que a falar un pouco de moitos contidos que interesan os galegos e galegas, que nos vemos pronto. Que vai facer agora? Que lle di a xenda, que lle di protocolo, a onde vai agora? Bueno, pois agora temos máis... Agora, bueno, eu quería aproveitar, porque mañán, 23 de abril, é o Día do Libro. É verdade, arranca aí. Por tanto, hoxe faremos unha visita a unha biblioteca que é outra das grandes xollas. Algún
outro día falaremos deso, de que damos esa asignatura. Veña. Oye, a rede de bibliotecas, arquivos e museos Perfecto. de Galicia, que é unha auténtica xoia. Anotamos. Mañán é día do libro, polo tanto, hoxe visitaremos unha biblioteca, atendemos aos medios, despois teño intervención no Parlamento galego, como ben sabes, hoxe hai pleno no Parlamento, e os conselleiros temos que ir ali a dar conta tamén da nosa xestión, e falaremos, entre outras cousas, falaremos dese día do libro. Son tan complicados os plenos no Parlamento, porque moitas veces, tamén é certo que a veces vamos o anecdótico, o circunstancial, pero son bueno, a min gústame porque eu tuve a fortuna de ser deputado autonómico entre o ano 2009 e 2011, no primeiro mandato de Alberto Núñez Feijóo como presidente da Xunta. Tiven 2 anos de diputado, e bueno, é un pouco como volver á casa, non? Así que gústame especialmente, pero si é certo que hai moita presión e hai moito nivel, e, por lo tanto, como conselleiro tes que ir ali a rendir contas, a dar explicacións, e, bueno, a xustificar a túa xestión en determinadas áreas. Hoxe non vai ser un tema excesivamente complexo, porque hoxe vamos a falar en positivo dese día do libro, dos datos que ten os índices de lectura en Galicia, que son extraordinarios. Adiante algo, conselleiro, pois, estamos, por exemplo, no que é o libro galego, non? Que é sempre a gran dúbida. Estamos en que de 3.000 libros que se publicaron o ano pasado, por exemplo, 2.000 son en galego, non? Un dato que é importantísimo e relevante, non? Ou que o 70% dos galegos e as galegas leen ao menos un libro en galego o ano, non? Creo que estos son datos que, bueno, pues nos deixan un bo sabor de boca, e hoxe imos a falar desto, imos a falar do índice de lectura, imos a falar da rede de bibliotecas, imos a falar tamén das librerías que te fan un traballo maravilloso tamén nas cidades e nas vilas. Bueno, vamos a poñer en valor todo o que está facendo tamén no entorno do mundo do libro, que está tamén funcionando moi ben en Galicia. Pois nada, pois para o Parlamento, visita a biblioteca, a xenda do conselleiro José López Campos. Graciñas por vir, o dito, en nada o comprazamos de novo para seguir falando. Moi ben, moitísimas gracias a vos. Grazas.